as festas eran unhas festas onde, claro, había muchísima xente nas parroquias. E viñan as orquestas, aquí viña moito unha orquesta que eran, non me acordo como se chamaban. De Carballido. De Carballido. De Carballido, exactamente. Bueno, había pola mañá a festa, o que digo, a misa, tocaban a... Resulta que durante a misa contestaban, a orquesta contestaba os que cantaban os curas, botábamos hora e media na misa. E pois salíamos, a xente xoven bailaba ao ritmo da orquesta, facíanse as festas aquí, un palco ainda está aí, e bueno, despois ibase a comer, e á tarde, para as festas. E despois ibas bailar coa rapaza, e tiñas que cederlle a parexa se viña un... Estaba bailando coa tua rapaza, ou cunha amiga, permíteme o baile. E ala. E a veces había peleas, porque non deixaban, non lle cedía o baile unha a outra, e bueno, eso era o habitual. Bueno, hai a festa na Regueira, e xuntábamos 7, 8, ou 10 ou 20. Eu teño ido varias veces andando, cando era máis rapacete. Despois xa empezaron a vir as bicicletas, aunque había algo en bicicleta, pero bueno, despois xa íbamos en bicicletas. E íbamos, pois xa, sempre 10 ou 12 ou 15. Os que coincidía, chegábamos a unha festa, o primeiro que íbamos era para a taberna. E ali tomábamos unhas copas de coñá, o whisky non o conocíamos. Pero non sei se había, non, coñá ou anís ou uns viños. E ali estábamos un grupo de, xa te digo, de 15 ou 20 ou 12, dependía. Cantando, ao mellor, poñíamos a cantar, divertirnos á nosa maneira, despois, bueno, cada un iba a bailar coa rapaza que lle parecía, ou bailar, divertirse. E así pasábamos as festas, e despois, así que se acababa a festa, daquela non duraban moito. A partir das 12 ou a 1 da mañá, viña a Guardia Civil e levantaba a orquesta, e viñámonos para as casas, pois nada, por aí cantando, andando, facendo ás veces tonterías. Bueno, pero pasábamoslo ben. Mais ou menos permitir eso. Eu estaba bailando con unha rapaza. Xa fora a miña rapaza, xa fora outra calquera. Entón, viña un e dixo, permíteme. Eu tiña que deixarle a rapaza, eu marchaba a bailar. Eu non podía volver nesa piaza insistir. Dicía, bueno, pois volvo a asunto de permitir, non podía. Que facía eu? Mandaba un amigo, mira, vai bailar, quítalle a rapaza a aquel. Se iba ele, quitaba a rapaza, permite, entón eu volvía a cabo dese amigo que lle permitira, que lle quitara a rapaza. E aunque fora a túa novia, non, nada, a non ser que ela quixera, que daquela non había tanto atrevemento como agora, as rapazas. Se a rapaza quería estar contigo, parábamos de bailar. Entón, parábamos de bailar, dábamos unhas voltas e tal. Entón, pero, bueno, daquela a muller non estaba tan liberada como está agora. Además, bueno, unha rapaza que era así un pouco desenvolta era moi criticada, xa non era de boa fama, aunque non tuvera malas intencións, ni moito menos. Entón, claro, era unha vida totalmente distinta a hoxe. Afortunadamente, isto foi un cambio, desde que eu era un neno e recordo, a hoxe, isto foi un cambio que non é que non conozca. E pasábamoslo ben, divertíamos, exactamente. E ás veces peleábamos por culpa dunha rapaz. As feiras, antes viña aquí, había aquí unha feira de ganado, porque había unhas parroquias aquí ao redor que tiñan unhas vacas moi boas. Daquela, claro, había 5 ou 6 vacas, ou 8 ou 10, pero as vacas do país todas. E aquí viñan polas mañás, era a feira, duraba todo o día. Pola mañá, facías os tratos, ou non se facían, pero exactamente, depois a xente iba a comer. Nosotros tiñamos aí unha taberna, e tiñamos un localciño, bueno, un local bastante grande, que tiñamos as mesas, e a xente traía comidas da casa. Entón, nosotros vendíamos o viño, e bueno, para non, que non había, traíanos xa da casa. Vendíamos o viño, vendíamos o café, comían ali. Despois, eu recordo que teñen pasado moitas anécdotas con isto de que traíanche as comidas, as bolsas con comida. E dicía, mira, gárdame esta bolsa aquí para despois, cando veña de comer, por non andar con ela na feira. Xuntábamos ali 40 ou 50 bolsas. Despois había algún aproveitado,
como mellor non traía bolsa, dicía, oi, mira, deixame unha bolsa que collín aí, que te deixei. Como non tiña nombre ni nada, dáballe a bolsa, comía, marchaba, comía, e pois cando viña o dueño por ela, non aparecía a bolsa. Cago, había un desgusto do diablo. Despois acabamos xa marcándoas, para que non... Bueno, e as feiras xa te digo, había de todo, huevos, pitas, conexos, e duraban todo o día. Que agora as feiras xa, a partir das 2 xa non hai xente. Despois ás noites, polas tardes, a partir das 5 da tarde, ou así, había o paseo. Desde onde estaba Moesmo hasta aquí ao campo da iglesia, pola carretera. Estaba así, cheo de xente. A mitad subía e a outra mitad baixaba. Coches non había, non había que apartar na carretera. E ali andaban os rapaces, as rapazas paseando e os rapaces, cando les gustaba, iban para cabo delas e paseaban dun lado para outro. Despois xa apareceu un señor aquí que montou un salón de baile, o señor Ramón, e, bueno, era un local que estábamos así como as sardiñas, ele bailando todo, remuiñado e tal. E así eran as feiras. Os vellos, vamos, a xente maior, así que facía o negocio, o trata, compraba e vendía, todo eso, así ás noites marchaban para as casas, sempre quedaban residuos por aí, despois bebían máis da conta, andaban aí a peleas, tenía a vez que había máis peleas de noite, os días das feiras, por eso de que, bueno, o viño facía mella.